Imos alá. No 2025, 1.728.835 usos, que son 385.382 máis que o ano anterior, o 24. De media, houbo 4.742 usos diarios, que son 1.061 máis que no 2024. Isto son todo números, ata a segunda páxina. No ano 2019, cando chegamos ao goberno, houbo 206.946 usos, polo que, chegados a este punto, multiplicamos por 8 os usos dende o 2019, o que, pois demostra que estamos a cumplir os nosos obxectivos de cara a unha mobilidade máis sostible, máis amable e algo que estivo sempre no centro das políticas que levamos a cabo, tanto no primeiro mandato como neste. En total, este ano 2025 foron 26.554 os usuarios totales, e deses 26.554 están de alta de forma permanente no sistema 16.331. E o mes con máis usos da historia de Bicicoruña foi outubro de 2025, que chegou aos 203.285 usos. Tamén hai récord en número de estacións, se no 2019 había 23, hoxe son 78 activas, máis unha instalada, a 79, que é a da estación intermodal, que entrará en funcionamento cando remate a obra. Esta segunda fase supuxo un investimento total de 2,5 millóns de euros, facendo de Bicicoruña un servizo útil para a ciudadanía e, ademais, un servicio referente no resto de España. Pasamos de ter unha rede de Bicicoruña que estaba, digamos que, pensada ou utilizada para o ocio a ser unha rede de transporte público para desplazarse ao lugar de traballo por milleiros de persoas. E máis, os datos indican que as horas de maior uso de Bicicoruña son as horas de entrada e saída aos centros de traballo e tamén centros educativos, o que contribúe a reducir o uso do vehículo privado na cidade, a emitir menos CO2 á atmosfera e tamén a reducir a contaminación acústica. Ademais, as estacións foron repartíndose por todos os barrios, son 79, como decía antes, tamén incluso en zonas en desenvolvemento, como as dúas estacións que están xa en Xuxán. E por ranking de estacións, a máis utilizada é a de... Cal? A ver se o sabedes. Xa o puxeron aí na pantalla. Me hicieron spoiler. Praza de Pontevedra, a segunda, bueno, xa está aí, entón non ten emoción. Puerta Real e Casa de Agua, bueno, que sigue. Obelisco, Tabaco, Sol, etc. Hai 1.437 ancoraxes activos, 650 bicis, das cuales 410 son eléctricas. E xa está. Non está mal, Bueno, aí tedes o dato de CO2, era a cifra que quedaba, 914.479 kilos de CO2 á atmosfera que se deixaron de emitir grazas aos usos de Bicicoruña no ano 25. Así que pola nosa banda nada máis, se tedes algunha pregunta, aquí estamos.